Oa, xentiña, oa. Ei, xa son horas. Comezamos, que hai fame. Por aquí, sobre todo, teño os paxariños hoxe contentos, Cando hai meat, como é que teño aquí a Dolores. Teño a Estela aquí, que está fala inglés. Meat, non é carne, meat, non? Algo así. Hai chicha, hoxe hai chicha. Vale, hai hamburguesa, burger, que lle chama agora. Pero non vamos metela nun pan. Hoxe imos cociñar con ela. Hoxe imos a poñer a hamburguesa, a carne da hamburguesa, porque además estou seguro que Rafa non nos vai a traer calquera cousa, non? Imos a subir un pouquiño, imos meter en unha tarteira. Vamos darlle esa importancia de mesa, vale? E cuidado, que son dos panes e máis un truciño de queixo do país, non lle fai falta nada máis. Pero agora vamos a poñer unha hamburguesa de domingo, vale? Familiares. Precisamos, vai cunha salsa de champis portobelo. E despois, como base, podemos facer a clásica pataca fritida, que poñemos a pataca fritida en riba hamburguesa con esa salsa, está pero estupenda. Unha pataquilla cocida, calquera outra cosa. Unos con pasta, por exemplo. Pero, se facemos un arroz, o típico arroz, vamos a moldala e igual a facer o mesmo diámetro de arroz na presentación, vai quedar moi bonito, vai empapar completamente toda a salsa o arroz, aparte de que vamos facer o truquiño do arroz, de meterlle o alliño e xa vai quedar con moito sabor, pero vai a quedar moi rico. Pensade na salsa, empapando ese arroz e despois falamos. Nada, é o chisquiño dun ollo e poñémonos ca receita. Agora precisamos a carne. E para iso, o gran Rafa Durán, que andará picando nela. Non? A ver por onde anda. Rafa, compañeiro, onde andas? Ola, Xoanqui, amigo. Oído en Ribadavia, chef. Porque se queres a hamburguesa, eu veño onde está a mellor hamburguesa de Galicia. Que para iso son o reporteiro recadeiro. Sempre o servizo do cociñeiro. Falando de hamburguesas, ábrese o telón e vese un burro, en riba outro burro, en riba outro burro. Como se chama a película? Triburrón. Ay, qué malo me cago. Ella es fanática de lo sensual. Esta gitana me quiere enamorar. Ay, gitana, me están matando las ganas. Es que estoy enamorado y no sé ni cómo te llamas. Ay, bandida, me complicaste la vida. Por ti yo lo dejo todo. Lo dejo todo. Te di todo lo que tenía. Yo sé que es difícil, pero claro, cuando tú me Nunca me cansarei de decir o ben que sentan estes gorros. Diana, grazas por recibirnos e por vestirme así. Gracias. Gracias a ti. Diana, é curiosa a historia de Diana, de Carnes do Ribeiro, porque ti estudiaches moda, sí. Diseño de moda. Diseño de moda en Vigo. Entón, como remataches facendo isto? Bueno, porque isto é unha empresa familiar. Meu avó tiña un pequeno despacho, o que vistes antes, bueno, moito máis pequeno. Despois, meu pai empezou a traballar con el, meu tío. Tiña como... Dámame pena que eso acabase no meu pai e no meu tío. Algo emocional, non? Sí. Bueno, porque teño que dicir que vimos a por hamburguesas, porque Xoanqui vai cociñar hamburguesas e quere as mellores. E aquí en Ribadavia teñen esta maravilla. Como se fai? Que carne leva esta hamburguesa? Leva un 70% de carne de tenreira e un 30% de porco. Escollemos partes que teñan grasa para que non se seca, e aquí picámolas fina e botámoslle unha serie de especies, amasamos, aquí formamos, salen esas bolas, non? Como as albóndegas grandes. Justo. E despois nesta máquina? Na máquina formámoslas, damoslle a forma, prensamos. Con estes plastiquiños que todos coñecemos. Claro. Que partes da vaca e do porco leva a carne que facedes aquí, a hamburguesa que facedes? De tenreira leva falda e agulla, carnes con grasa, e do porco pode ser desde o lacón, calquera parte. O porco ten moita sustancia, moita grasiña, entonces fan que sexan moi jugosas. Esa creencia de que as hamburguesas son todos restos e tal, vos non... Non, a ver, búscanse unhas partes moi concretas para que sea eso, para que sea rica e que teña moito sabor. E aquí temos esta maravilla. E a ti, como che gusta comer estas hamburguesas? Porque gustache, non ou non? Sí, gústame. Comela con pan, con tomate, leituga e un pouquiño de queijo de tetilla. Xoanqui creo que vai innovar un pouquiño, vai facer algo diferente, como sempre,
pero que seguro que está a altura. Xoanqui, vale che? Home, por favor, Pois aí perfectamente. cho mandamos, e a ti, Diana, graciñas por atendernos e por ser tan amable. Gracias a vos. A ver que fai Xoanqui. Gracias, compañeiro. Non é o único, Un queixiño do país, esta hamburguesa ben e despois que funda un pouco, flash! Nada máis, non precisa absolutamente nada. Chapó, compañeira, claro que sí. Pero bueno, hoxe imos a traballar un pouquiño máis con ela, Imos meter nesta tarteira cun fondiño de aceite de oliva, imos a marcalas ben e despois, xa nese momento xa temos aromatizado este aceitiño que imos a poñer ao fondo e cando vamos a facer a salsa de champis portobelo. Primeiro, por orde. Segundo, a cebola. Terceiro, o tomate seco. Dalle un sabor especial. Cuarto. Quinto, e último que temos aquí é a salsa inglesa. É unha salsa que, bueno, desas cousas que temos de fondo do armario, non a tedes, non pasaría nada. Ahora, que suba un punto o sabor, tamén mo lo digo eu, Quédalle moi ben. E despois, chisquiño de aceite de oliva, un par de dentes de allo, metemos o arroz, que tedes un pemento. O pemento, ou se tedes unha cenoria, non? A cenoria tamén. Pero o pemento que facemos, cortalo en brunoás e xunto con, cando estamos rostrindo o allo, metemos ese pemento. Dalle moitísimo sabor e que solamente de por sí ese arroz xa vai estar estupendo, non? O pemento incluso cambia a cor do arroz, dalle outro toque. Importante, deixalo torrar ben ese pementiño. Oye, que podemos facelo tamén en cocido, e sin torrar absolutamente nada, e vai quedar moi ben, e vai quedar tamén moi xa. Pero, desto outro xeito torrado, subimos os puntos dos arroces. Ben, fondo de aceite de oliva. Aí vai. Prendemos e doulle 3, 4, arriba. Aquí teño no 9, no máximo. O máximo é a pé, que aí xa é demasiado. O que vou facer é xa quitar un prato para xa ter un sitio onde retirar as hamburguesas, porque despois o proceso de facer os champis, a cebola, vai a parte que as hamburguesas retiradas, vale? E despois aquí teño unha paleta e esta, eu penso que vai me chejar con esta, chejame. E un garfo. Temos o aceite quente e para dentro. Son boas, Son boas, mi madriña, da gusto veros, mira pa aquí. Esto que sigue despois, mi madriña. Temos un material en Galicia impresionante. Lume forte. Non nos vale este prato. Unha vez que cociñamos, o prato onde estou a carne, botamos para a pía. Nunca usedes o mesmo prato para a carne en cru e despois botala. Contamínase. Contaminación cruzada, chámase. E co polo moito menos, claro, evidentemente. A terneira é buena, pero co polo, nin de broma. Moi ben. Marcamos o xusto, pensade que despois vai a levar unha segunda cocción. Ten que ligar todo un par de minutiños máis. E a min esta hamburguesa pareceme de suficiente calidade como para tratala ben, para que non traballar con ela demasiado e que se nos quede seca. Xa empeza a torrar, ves, por aquí polas beiriñas. Comeza a sacar os alumes. E, por suposto, este aceitiño vai ter outro aceite. Eso, 2 minutiños, por cada lado. Baixo de 8. Eso, Antes, eu non sei, pero eu
lembro de cando era cativo, as hamburgueserías contábase cos dedos dunha má. Eu lembro en Pontedeume que había unha hamburguesería, era a única que había, cada vez había perriños quentes, non, aí. Para min era unha festa, non era como ahora das unha patada e saben hamburgueserías e xente que te fai hamburguesa a punta pala. Pero cando éramos cativos non había tantas, Había unha aí, outra e tal, era unha cousa moi innovadora. Eu lembro a primeira vez que provei o ketchup. Ahora os cativos nacen co ketchup na boca, xa. Esta vez, se xa lo meten no biberón. Disfrutaba cada vez que iba. Vale, aí temos. Era unha festa, ahora igual. Pero dame que o material non é o mesmo, Refíremo con estas hamburguesas que hai industriais coñecidos por todos. Estos sí que son hamburguesas. Estos son hamburguesas. Aí. Vai soltar unhos xugos. Agora, que van a resultar tamén moi interesantes. Quieto. Para despois volverlos a tarteira. Vale. Ben. A cebola. E rustrimos ben. Neste caso, ben. Ben rustridinha. Lembrades, vai en salsa, Salsa de Portobelo, polo tanto. Eso. Queredes botarlle un galliño? Veña, ni dade vos. E botades un galliño. Hola, veciño. Hola, Isa, como Mira andas? que che traio. Que me Levo todo o día traes? na horta, mira pa aí. A ver. Que pemento. Que bon, Da horta, levo todo o día aí, oiches, chollando. Mirando como medra. Pois si, vou lavar un pouquiño. Dá un poquinho si vendo a horta, sí. Si o queres Oye, pois usar. Mira, sí que o vou usar. Si o quero usar agora, xa Vou cho... usar un anaquiño, sí. Pois xa cho deixo listo, que fermoso. As nosas hortas, este pano pode usalo, está limpo. Sí, ese está completamente limpo. Ah, moi porque está aí en riba, non? Mira pa aí, ó. Outro día tiñas tomates de 1,5 kg. Pois mira pa aí hoxe. Por aí vai, Kilo medio non, pero medio kilo e lle cheja. Madre mía, pouco menos. Mi madriña. Mira que hortas. Ese recheo de carne picada, precisamos as 3 hamburguesas. Ai, precisámolas, a verdade é que sí. Pois mira, sabes o que vou facer? Vou meter con arroz. Vou facer un arroz en branco, pero precisamente antes estaba falando das verduras que potencian o sabor do arroz e mencionei o pemento. Vou no meter dentro, cortado en brunoas, ves? Oye, a veces... Nin que te escoitara, oiche, aquí as paredes... Sí, nin que me escoitaras. Mi maplado, creo que hai aquí sola mesmo. Moi ben, Mira, estou facendo unha cebola e dentro desta cebola voulle botar un chisquiño de sal, porque así suda antes, axúdeme a formar a salsa, sabes? Así un chisquiño e vou no baixar. Teño 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. O vou deixar así. Vale, moi ben. Que se vaya facendo pouco a pouco porque teño que cortar eses champiñóns. Moi ben. Os Pois nada, Portobelo. tiña que atender a horta. Tiñes, bueno, Home, tú oye, de non todo vacacións. va a ser, pero bueno, algo de vacacións tamén collerías, non, por aí, porque eu vexote moitas veces que as persianas pechadas durante 3 días seguidos. Eso non é que estás na horta. Non, porque Andas por aí. fun ao Grove, por aí, Ai, sí. fun á Illa da Toxa, que non a coñecíamos, e levei a cativa. Fai anos, que non vou. E que tal? Pois, ai, moi ben, moi ben. Pasámolo pipa, está todo precioso. A nena, é que hai tanto para ver. Verdad. É a Illa da Toxa, hai a capela, toda coberta de vieiras, non sabes? Toda Da coberta Concha de vieiras. sí. Que chulada, sí que está moi ben. E ademais ten unha historia fermosísima, porque xa ali ten o cuadradiño, este onde che explican Sí. todo, e tuvémolo lendo. Ah, sí, a ver, contame, porque eu non o sei. A ver, o das cunchas de vieiras. Claro, aí hai un porqué. A ver, a fachada da capela está orientada ao sur, e daquela chovelle moito e chuvíalle moito, e entrabanlle humidades. E daquela dixeron, pois que podemos facer aquí? E chamaron a un albanel do pobo e decidiu poñer as cunchas así mirando para baixo, porque así chove e resbala a auga. Como a Islanda. Oiches? Desde logo. Pois poncho ali no carteliño, que eu, a ver, ler, gústame ler, é daquela lino, e xa souben a historia. Non, si eres culta, Pero, sí, é moi bonita, Claro. é moi fermosa. Claro, daquela non había Uralitas. uralitas, non? Había que reinventarse, verdade? No, pero... Menos mal, que o amianto quedaba aí tamén, que daquelas... Pois mira, oye... Bueno, estamos falando dos anos 40. Pois que chulada. Madre mía, como lle daba a cabeza a xintiña, oiches? E será por cunchas de vieira.
Porque daquela, nos anos 40, eu lembro que meu pai me contaba e das vieiras iban para as galiñas. Claro, pois decidiu poñelas así esvara a auga e de verdade saneouse o problema das humidades. Jolín, pois que, oye, que é unha gran idea. E aí sigue. Pois aí sigue. E aí sigue, desde os anos 40, non? Desde os anos 40 que foi isto. A ver, a min o que non me gusta agora é que isto das redes e das modernidades e de facer os selfies así, todo o mundo, non sabes? Bueno, eso está ben. Está ben, pero que non escriban as cunchas. No, eso. Entendes, que ali está a capela, de verdade, empeza estropeanse as cousas, jolines. Además, que mérito ten o teu nome aí. A ver, de verdade, digo, un patrimonio como ese. É que como vexa algo, xe chama a atención, mira, fíjate ben. Home, claro. E dí que vas aí, non tens que facer. Ten a miña horta. Dou chollo a mazo. Home, de verdade, estropear así o patrimonio. Non, eso é certo. E despois tamén vimos, mira, teñen burros. Hai burros ao aire libre por ali. Sí. Porque a historia é que eu lin toda. A ver, a mí gustame ver, pero empaparme da historia. Se non é como se non viras nada. Sí, eso é certo. E aquí en Galicia somos moito de lendas, Molan moito, Son moi bonitas. A dos burros da Toxa. A dos burros non sei, por qué? Claro, porque mira, sei que un veciño tiña un burro para morrer. E daquela, por non matalo, foi a abandonar a illa da Toxa. E deixouno ali, dixo, bueno, mira, como total estás enferma, vas morrer, deixote aquí. E despois volviu aos meses. E o burro estaba lozano, tiña un pelo estupendo, gordo, estaba de maravilla. E por qué? Polas aguas termais da Toxa. Non fastidio. Oiches, sei que se revolcaba no barro, daba por ali e tal. E por eso descubrironse as aguas termais da Toxa, gracias ao burro. E daquela agora, pois, é unha especie protegida. E téñenos ali. Oye, e ti vas... Cando me dixan, hai que ser burro, como da Toxa. Como da Toxa, sí. Saco ben, Pois igual, e aos cativos, mima, como lles gusta. E bueno, e aos grandes tamén, Os grandes tamén, os burros non son como antes, Antes a todo o mundo tiña burro, pero había que me parece. É verdade. Mi madriña. Meu avó tiña un burro, que pasaba. Era o que había, non había tractores, había vacas, bois e burros, non había outra. Sí, a verdade é que sí. Bueno, ti como vas? A ver. Bueno, vou ben, pero ainda me queda aquí un... Vou facer... A salsiña esa. A salsiña que, mira, estou aí, xa ves, chup, mira que bonito, Non me digas que non é bonito. A verdade non me que digas sí. que eso non é música. É con esa ceboliña amarela. E con esa ceboliña, e despois vou botar, unha vez que teña a salsa feita, vou botarlle en riba as hamburguesas. A salsa vou facer con estas 4 cousiñas, con este tomate que teño aí, ese concentrado. Moi ben. Moi ben. Esa salsa vou a decirlle á xente de que existe esa salsiña tamén, que é moi polivalente, igual que a soia, esas cousiñas, que son destes potenciadores de sabor que dan para arriba. Fenómeno. Pois mira, un paseino de maravilla tamén. Vale. Mira, fáltate unha covacha e comezar a criar champiñóns destes. Home, tes de todo, pero o que vexo, 3 xiches, tes de todo. Bueno, a plantar, mira, desafoja, entendes? Os 3 está no que canalizar. E a horta ben genial. A horta, sí. É moi... Claro. E despois veño-te ver e traeche algo. Bueno, mentras traejas algo, mira, trae os tuppers tamén que tes na casa. Outra vez? Outra vez non, porque tes 7 ou 8, que eu sei que botei en falta. É verdade, vou nos limpar e traecho só. Mira, se o traes, doucho do corazón, porque sei que está moi rico isto. Doucho unha hamburguesa desas, vale? Daquela estar atenta, ao que me cheire aí, ai, veño con eles, xa che traio. 20 minutos. Veña, hasta 20 minutos agora. está listo. Vale, chao. Saúdos. Chao. Tremenda Isa, Ven contando o contiño da Toxa. Oye, pois eu non o sabía. O do burro non o sabía. O de, a ver, podemos imaginar que sí que é un illante o das cunches, pero do burro non tiña ni idea. Hai que ser burro, para non sabelo. Me viro aí ao carón, pero pois non o sabía, non? Bueno, moi interesante. Mirade. Para adentro, tomate seco. Non tedes por qué. Por que o poño eu? Para darvos unha idea máis, non? Agora, a mellor temos tomates e tal, pero despois, pois, chego o inverno, eses tomates que non saben, que non sei que e tal, temos esta opción. Sube moito o sabor tamén, Bueno, temos a cebola, como vedes, que xa está prácticamente lista. E cambia o cheiro, 6. Ai, que rico. Concéntrase moitísimo máis o sabor deste tomate, dá así como, non sei, con unha recendo un pouquiño máis, como explicaría eu, atorrado, a barbecue. É certo. Listo. Collemos pemento,
choriceiro ou ñora. Vale? Fora. Eso é. E agora voume poñer xa co arroz, porque quero que salga todo no mesmo instante. Isto deixamos torrar un pouquiño máis. O teño o 6 e vou no baixar, 6, 5, 4, 3, 2. Aí. Isto deixámolo un pouquiño aparte porque vai... Podemos botarlo aquí. E así nos lo quitamos de en medio porque vou empezar a facer o arrociño. E mirade, se vos tis cun ollo, o que imos a facer é que vou a ter todo cortadiño, o pemento, que é o único que teño que cortar, vou a limpar un poquinho toda esta táboa, remato de facer esa salsa que lle quedan 2 minutos para que ligue un pouco, para incorporar, e vémonos agora no chisco deste ollo. Ata agora. Ben, teño, vedes, o pemento, e aquí xa teño a ceboliña xa completamente lista. Para dentro, cos champis. E seguimos facendo. Aí está. Non nos vamos a mover moito daqui, Vamos a coller e non quero botarlle máis aceite. Xa é o que hai, así que pouquiño a pouco imos ir remexendo e imos que se faga un pouquiño así marcando o champi. Despois, cando se cociña, cando lle metamos o caldo. Mirade, o único que fixen foi cortar moi picadiño, chisquiño de aceite de oliva e o pemento. Adiantei este chollo, nada máis. Entón, para aquí, un dente de allo. Moi picado. E para dentro. Co arroz. Aí está. Cambio e moi picadiño. Non o botei antes porque, home, para chegar ese punto do pemento estuven aí 3 minutos dándolle a lume forte. Se botamos antes o allo, o que facemos é queimalo. É moi interesante saber cando botarlle o allo, porque sí que é certo de que botamos ao principio que a cebola, eu non estou moi de acordo. Eu prefiro esperar un pouquiño, botarlle hora e ter o tempo de cocción controlado do allo, que ao final poden ser segundos, e ter a garantía de que vai estar ben feito. Os champis, vedes, non lle botei aceite, xa sei que o gauga, o caldo, xa sei que tenta, non? Vai dicir, iso está moi seco, como se vai a facer? Non vos preocupedes. Para facer a salsiña, así, ideal, que vayan marcando. Eles mesmos teñen auga, que a propia auga do aceite do champiñón xa se cociñan. Xa vai a mitade do volumen. Fixades, na súa propia auga, Non caedes na tentación de botarlle máis aceite. Non, porque enchoupades todo e non vai a quedar ben. A salsa inglesa. Aí está. Que antes boteina para atrás e tuve que volver a poner, pero si non lle botei. Que fajo que a salsa, que rico, que mencheira. Bueno, vedes como baixou, non? Ben, agora, facemos a cama. Vou baixar un poquinho. Facemos a cama. Collemos as hamburguesas e voltamos para a tarteira con elas. Sabe, que comentei antes, cuidado con eses xugos que van a quedar aí, que van a soltar xugos. Isto, por suposto, para dentro. Isto é umami, o que lle echaban ese sabor, sabe? O umami, o umami. O umami, mami blue. E o caldiño. Ahora sí que subimos. 4, 5, 6, 7, 8... Aí, quieto. Aí, esperade, Esperade, porque non hai que cubrir. Non fai falta cubrir. Precisamos auga xusta para formar a salsa
e despois que nos caia. Se agora tapamos, non se produce evaporación, bueno, produce evaporación, pero o mesmo vapor volve a caer na tarteira. Un chisquiño máis. Aí está. A ver, e agora tapa. E agora tapamos. Estou contento. Gústame moito esta receita. Como puxen a tapa, se o deixo 8 vai ferver moito. Con tapa posta, ferve perfectamente no número 4, 3. 3. Xo teño chup, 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 chup. 5 minutiños, e eso é que tengo que ir na culpa. Ben, allo xa teño aquí. Prendemos para facer este alliño. Aquí sí que lle vou botar un chisquiño máis. O vedes, non? Aí, o xusto enriba do allo. Cando comeza a bailar, xa retiramos. Retiramos non, quero decir que xa o temos feito. Está comezando a bailar. Eso. Vedes? Acabamos de quitarlle a bravura. E agora é cando comeza o sabor. Se nos pasamos... Agora, se ademais o dio fuciño. É como cando o viño, dice, cando evaporou? O sabemos polo fuciño, pois agora igual. Ollo está listo. Damos unha volta. Con xeito, con cuidadiño. Mirade que arroz. Os chícharos. É o doble de caldo ou auga neste caso que de arroz. Aí vai. Bueno, compañeiros, compañeiras, isto aquí non hai máis. O único que temos que esperar agora que cozo o arroz dentro de 3 minutos. Apago o lume, deixo repousar a carne ca salsa hasta que remate de facer o arroz. Sempre que facemos carne é moi interesante deixar uns minutos fora do lume para estabilizar os xugos da carne. Vale? Sempre volven outra vez para adentro, aséntanse e antes de servir o chisco dun guiño, vale? E aí, na esquinilla da moesa. Agora. As hamburguesas de hoxe non irán en pan, senón nunha tarteira cun fondo de aceite de oliva onde as marcamos e as reservamos. Na mesma tarteira rustrimos ben a cebola, os tomates, o pemento chouriceiro e os champiñóns. Incorporamos a salsa inglesa, as hamburguesas e o caldo de carne. Salpementamos e deixamos cocer uns 5 minutos. Para o arroz en branco rustrimos moi ben o pemento, o allo e incorporamos os chícharos e o arroz. Engadimos o doble de caldo de carne e cocemos 15 minutos. Empratamos as hamburguesas co arroz e listo para comer. Non todo vai a ser pan, Cuidado cun arrociño, así, con este arume, como queda. Unhas erviñas que máis nos guste por riba e temos un pratazo. Podemos asegurar que aquí, aparte do arroz, precisamos algo máis que o pan. Hai que mollar un poquinho esta salsiña, moi rica. Bueno, outro xeito. Esta carne hai que tratala ben, xa sella dentro dun pan ou dunha tarteira. Este é un dos xeitos en onde tedes garantizada as dúas palabras. Estache bo. Un biquiño, unha aperta e ata outro día. Chao. Ñam.